boa tarde. Moitas grazas ao alcalde do Barco, Alfredo, por a hospitalidade, por darme a oportunidade de estar aquí a beira do Sil, no malecón do Barco, no que pues, en algún momento todos os valdeorrenses tivemos alguna aventura. Nesta playa fluvial me bañei de pequeno, tamén disfrutei moito dos acontecementos que hubo aquí, que son dos máis importantes que se celebran en Valdeorras, as festas, e agora mesmo pois o Silfés. Para o Turismo de Galicia é unha satisfacción volver a apoiar outra vez este festival, que xa forma parte das actividades do verán valdeorrés. Este ano vai haber máis acontecementos na comarca, financiados ou patrocinados por Turismo de Galicia, de xeito que Valdeorras poida ser xa tamén un destino, como decías ti, Jorge, senlleiro no eido do interior, senlleiro nese turismo que chamamos de festivais, no que Galicia agora mesmo se está especializando. Vimos de celebrar o Gozo Fest no Monte do Gozo, en Santiago de Compostela, con un cheo solado increíble, o sea, un cheo total. Tamén se celebrou en Porta América recentemente, en Portas, en Pontevedra. Son acontecementos nos que o Turismo de Galicia está, pero que tamén quere estar noutras contornas para que os beneficios dese turismo de festivais cheguen a todas partes. A verdade é que non podo falar, todos son eloxios para o Silfés e para esa colaboración entre a administración, o Consello do Barco, a Xunta de Galicia e tamén a colaboración privada, como ben dices, por os patrocinadores privados. Eu espero que este ano volva a ter o éxito que tivo nas edicións anteriores, e que saibades que, bueno, que por a nosa parte sempre apoiaremos este tipo de iniciativas que veñen a conformar pois a oferta de verán dunha comarca como Valdeorras, que precisa ter acontecementos para cada vez atraer máis visitantes. Nese sentido, a oferta valdeorresa conformada por a natureza, a gastronomía, e agora mesmo pois tamén especializada nos festivais. Tengo que decir tamén que por parte da Xunta de Galicia e Turismo de Galicia, de cara a promover pois a actividade turística en Valdeorras, pois recentemente asinamos un convenio coa Diputación de Ourense, co INORDE, vais a asinar enseguida, para fomentar a actividade turística e a promoción do turismo en Valdeorras. E tamén sabes que temos en marcha o plan de dinamización, plan de sostenibilidade turística, que con 1,5 millón de euros pois tamén vai a favorecer pois o desenvolvemento turístico da comarca. Esta iniciativa de Silfés e estas achegas, por outro lado, pois seguro que nos van a axudar a que Valdeorras se sitúe pois como un referente de turismo interior na provincia e en toda Galicia. Moitas grazas.